O seguinte punto 7 do orden do día, que é unha moción do Grupo BNG sobre a adhesión á Xunta pro devolución do Pazo de Meirás. Sí, portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, pois este ano está outra vez de actualidade o Pazo de Meirás, a residencia estival de súa excelencia el Caudillo, e está de actualidade porque se incumpre máis unha vez o réxime de visitas das Torres de Meirás como ben de interese cultural de Galiza, e porque, ao parecer, vai ser a Fundación Franco encargada de promover e pôr en valor e divulgar a maravillosa obra do dictador, quen en diante vai ser quen xestione as visitas ao Pazo. Nós entendemos que é un insulto á memoria de quen padeceu das vítimas todas da ditadura franquista, mas tamén a propia dignidade de Galiza como pobo, que esta entidade, que xa digo, ten como finalidade enxalzar e promover canto fixo o dictador, goberne, no sentido literal e originario do termo, un ben de interese cultural que interesa moito máis alá de ser o chalé de verán do dictador, porque era donde Emilia Pardo Bazán fixo algunhas das súas obras, sen ir máis alá. Nós entendemos no BNG que nunha sociedade democrática está ademais a propia existencia dunha entidade como a Fundación Francisco Franco, pero que en todo caso non ten que dirixir a política dun cultural, dun ben de interese cultural, como veño a dicir. Nós, o BNG históricamente ven xa manifestando a súa oposición a que este Pazo continúe en mans dos herdeiros do dictador, e entendemos moi atinada a creación desa xunta pro devolución do Pazo de Meirás, que hai 15 días se creaba na Deputación da Coruña por parte da Deputación de diversos concellos e entidades que traballan a prol da memoria histórica. Evidentemente, todo o que sexa coñecer canto pasou e coñecer e rehabilitar a memoria das vítimas da dictadura vai ter sempre a simpatía e o apoio do Bloque Nacionalista Galego, e insistimos tamén en que é preciso anular os xuizos políticos do franquismo, as condeas, e rehabilitar lugares que siguen asociados a esa memoria de tortura e de represión. Nós temos presentado, sin sair deste Concello, xa un lote de iniciativas neste sentido, pedindo recoñecemento das vítimas e a eliminada das honras públicas aos xerarcas franquistas, e que se estude profundamente o que aconteceu no noso Concello. Fixemos exactamente o mesmo a nivel de Parlamento Galego, a nivel de Xunta e a nivel do Estado Español e da Unión Europea, e recentemente, a vista das manifestacións desta fundación que pretende facer das Torres de Meirás un parque temático do fascismo, estamos ultimando unha denuncia diante da Comisión de Dereitos Humanos da ONU e da Unión Europea por apoloxía do fascismo, que nos parece algo que é inconcebível nunha sociedade realmente democrática. Entón, nós entendemos que, dado que foi desde a Deputación Provincial e desde os concellos que saliu aquela xunta pro Pazo del Caudillo, entendemos que debe ser agora desde os concellos e a Deputación da Coruña que sai agora esa xunta pro devolución do Pazo do Caudillo, e en sintonía con iso propomos os acordos que leo e remato esta exposición. Propomos que o Concello de Betanzos amose o seu rexeitamento a que a Fundación Franco sexa encargada de xestionar as visitas guiadas ao público ao Pazo de Meirás en aplicación da Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, por entender que unha fundación que ten como fin o enxalzamento do franquismo e o negacionismo respecto ás vítimas e o xenocidio non debe facer parte de ninguna xestión pública, e moito menos para convertir o Pazo de Meirás nun parque temático, como dicía, de facer apoloxía da ditadura e do ditador. En segundo lugar, propomos que o Concello se adira aos acordos adoptados na Deputación Provincial na reunión celebrada o pasado 9 de agosto, tendentes a iniciar o proceso para recuperar o Pazo de Meirás para o patrimonio público, e entre os que se inclúe a constitución desa xunta pro devolución do Pazo a que me refería antes, que o Concello se adira a calquera outra iniciativa da sociedade civil tendente a incorporación do Pazo de Meirás ao patrimonio público, e amosarmos ás concelleras e concelleros desta corporación o repudio desagrado que as declaracións públicas da familia Franco e da Fundación, considerando que non son acaídas unha sociedade democrática e, por lo tanto, que non nos son gratas. E facultar a alcaldía ou a concellera en quen delegue para adoptar todos os acordos que sexan precisos para cumplir coa moción, caso de ser aprobada. Por lo de agora, máis nada. Portavoz de Betanzos en Común. Evidentemente, nós estamos a favor da moción. Xa aquí trouxemos mostra
co tema dos homenaxes aos represaliados, aos mártires da liberdade, e evidentemente isto está na mesma liña que a restauración da lógica democrática e histórica, neste caso no patrimonio, vamos. Non só estamos a favor, sino que non se entende ou empezamos a entender que a democracia como tal, esa chamada transición, tuvo os seus grandísimos fallos, que se comulgou ante cousas que non se debeu comulgar e heredamos unha monarquía que é a heredeira da dictadura. Cando estamos no 2017 aceptando e empezando a profundizar na memoria histórica e a ser conscientes de que non se pode esquecer a determinada xente e a decir que unha fundación como a Fundación Francisco Franco non pode existir, partindo da lógica de que unha fundación Adolf Hitler ou Goebbels non tería cabida en ningún lado, ni unha fundación Mussolini, non se nos pasaría pola cabeza. En cambio, no Estado español se asume como normal que hai unha fundación chamada Francisco Franco. Entendemos que esa fundación debe desaparecer e hai propostas en riba da mesa, incluso a nivel popular, para que eso suceda, e dentro de a lógica do que acabo de explicar, que é máis ou menos como nos movemos ideolóxicamente nós, encaixa total e absolutamente a moción que trae o BNG a pleno. Por lógica, votaremosla favorablemente, nada máis. Portavoz de Betanzos, novo. Ben, esta moción vai na liña de outras mocións presentadas e aprobadas na Deputación por Forzas Progresistas, pero non fai referencia a unha moción aprobada por Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Sada Maioría, a excepción do PP que facilitou a súa aprobación e o voto en contra único de Sada Popular. Non pasaría nada se esta moción se aprobara en calquer outro concello, pero é o concello onde está situado o Pazo de Meirás, onde hai unha maioría de forzas no concello que aprobaron demandar que o concello de Sada sexa quen xestione o réxime de visitas do Vic, Pazo de Meirás, ou igual que solicita a Xunta a incorporación e a devolución do Pazo de Meirás ao patrimonio público. Ainda se leu estes días na prensa lín, creo que era o portavoz do Partido Popular, creo que era Pedro Puig, que abría a porta e que a Xunta estaría disposta a colaborar ca Deputación e mesmo co Concello de Sada. Por iso nos referimos a este Concello. Polo que debido ao acordo sacado adiante no pleno do Concello de Sada, Concello no que está situado o Pazo de Meirás, Concello o que a Xunta tamén quere abrir as portas para colaborar con el neste eido, propoñemos unha enmenda que sería integrar os puntos desa moción apoiada en Sada por Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Sada Popular, tamén de alguna maneira o Partido Popular, que a súa abstención quiso salir adiante, senón non sería posible. A emenda é a seguinte: o Concello de Betanzos adhírese aos acordos adoptados polo Pleno da Corporación do Concello de Sada en sesión celebrado o 12 de agosto de 2017 e apoiar a súa demanda de que sexa o Concello de Sada quen xestione o réxime de visitas do Vic Pazo de Meirás. Nada máis, moitas gracias. Voz popular. Nuestro grupo hizo alguna mención sobre algunas declaraciones también del portavoz popular en la Xunta, ahora el portavoz de Betanzos Novo. Desde luego, de nuestro grupo lo razonable y lo lógico también vemos que sea un patrimonio que tenga que volver a lo público. También somos conscientes de que a día de hoy es una propiedad privada y que evidentemente para poder en un futuro hacerse con esta infraestructura habría que adoptar y tendría que ser a través de formas legales que te permitan hacerte con esta propiedad, ¿no? Eso como primer punto con respecto a este tema. Yo creo que no se puede generalizar como algún punto de los acuerdos que viene y apoyar cualquier iniciativa, ¿no? Precisamente porque cualquier iniciativa puede ir fuera de cualquier forma legal de adquirir ese patrimonio. Aquí hay ediles, que son juristas además, y sabrán que evidentemente para hacer una propiedad de este tipo pues hay que
buscar las vías legales, ¿no? Pues bien sea la compra, bien sea una expropiación o cualquier otra forma legal para poder hacer, que sería lo lógico y lo razonable, evidentemente. Este grupo, desde luego, piensa eso, que ese patrimonio, ese pazo, el Pazo de Meirás, debería volver a ser público y o bien gestionado por la Xunta o bien gestionado por la Diputación. No somos quienes aquí decir si lo va a gestionar el Concello de Sada o no, ¿no? Entonces, por ello, nuestro sentido de voto con respecto a esto va a ser la abstención. Además, porque creo que recientemente, yo no sé si hace 48 o 72 horas, hay una propuesta, incluso del Partido Socialista, en el Parlamento Autonómico, donde se va a crear una comisión especial, creo que la presentó aparte el parlamentario Fernández Leiceaga, se va a abrir una comisión especial donde se va a estudiar las diferentes vías de la recuperación o posibilidades de la recuperación de este pazo, con lo cual yo creo que tenemos que ser cautos con esto. Evidentemente, cualquier apología del franquismo que se haga hay que condenarla inmediatamente y hay que hacer un seguimiento sobre ello, pero creo que tenemos que ser cautos y ya que se va a haber una comisión especial de este tipo y se van a buscar pues vías para hacerse con esta propiedad, lo más cauto sería eso, ¿no? Esperar a cuáles son los pasos que van a dar quien creo yo que debe llevar la competencia. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, xa se falou de moitos dos argumentos. O que foi a dictadura, todos sabemos cales foron as consecuencias, a forma de compra do Pazo tamén todos a sabemos, os intereses da Fundación Francisco Franco tamén todos sabemos cal é, e únicamente cabe que do modo que se estime e do modo que evidentemente fan falta administracións de sea a Diputación e sea a Xunta de Galicia que se revirta a propiedade do Pazo de Meirás ao patrimonio público. É verdade, como decía ahora o voceiro do Partido Popular, que para chegar a ese cauce ten que seguirse un procedimento legal para que a consecución desos feitos sea, pois eso, entre dentro da legalidade. De todas maneiras, as propostas que se fan en este acordo, como manifestado por parte do voceiro de Betanzos Novo, parecennos axeitadas e todo o que sea que tenda primeiramente, a xestionar as visitas do Pazo da maneira que sean verdadeiramente democráticas e que veñan a facer fincapé no que eso significou e non que sean dirixidas pola Fundación Francisco Franco e logo, todos os outros apartados e esencialmente que de algún modo e podendo ser antes que despois retorne a propiedade deste Pazo como unha propiedade pública. Nada máis. Portavoz nacionalista me propuxo o portavoz de Betanzos Novo unha emenda de edición. Si, eu fago unha proposta de transacción, que é coller a literalidade do acordo que propón e nós non temos ningún problema en que sexa o Concello de Sada quen xestione as visitas ao Pazo de Meirás, entendemos en tanto, e engadimos, en tanto non pasa ao patrimonio galego. Con esas salvedades, se aceptan, non temos maior problema en incorporar ese sexto punto, sería aos acordos que temos, mas en todo caso nós entendemos que o problema xa trascende moi moito da xestión das visitas do Pazo, onde hai unha xunta que permite que onte era día de visita estiver pechado, é a tónica habitual, senón que vai moito máis alá, que é efectivamente como se obtén ese Pazo, expoliando as nóminas dos funcionarios, entre eles os desta casa, o Concello de Betanzos, co expolio, con chantaxes, extorsións e demais, e que, efectivamente, se o Pazo chega a ser da familia Franco, é porque a lei de punto final da transición permitiu que ese Pazo, regalado ao xefe de Estado, pasara ao patrimonio da familia, ao patrimonio particular, non? Por iso tamén, e se falaba aí de como adquirir e demais, por iso nos falamos, e as palabras non son inocentes, da devolución. Non falamos de expropiar, non falamos de comprarlles. Xa sería o colmo pagarlles a nadie por un ben froito do expolio e do roubo. Só faltaba pagarlles dúas veces. Senón, evidentemente, derrogar ese apartado da lei de punto final e incorporalo ao patrimonio público, por exemplo, entre outras medidas. E, de feito, o PP é consciente, e é unha victoria dos movementos a prol da memoria histórica, que até o voceiro do Partido Popular no Parlamento recoñeza que hai un vicio de orixe na adquisición polos Franco do Pazo de Meirás. Isto hai 2 anos non pasaba, e é unha victoria da movilización en prol dos movementos de memoria histórica contra quen dicía, hai que dejar estar aos muertos, que está moi ben e tal, e mirar ao futuro. Ben, vamos dando pasiños e nós celebramos e agradecemos o voto
favorável de quen así o manifestou, entendendo que efectivamente, xunto con estas cousas que para o noso Concello pois trascenden pouco máis do simbólico, temos tamén moito traballo que facer de outros acordos similares en temática de reparación das vítimas do franquismo na nosa cidade, estudar, de poñer en valor e devolverlles a dignidade aos represaliados e represaliadas, que este Concello pode ir facendo en paralelo a adoptar este acordo. Agradezo o voto favorável, máis nada, moitas grazas. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Xa aclarou o portavoz do BNG o que iba a decir, que é o feito de que non é privado, que é roubado, que hai unha diferencia abismal, nada máis. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, nós aceptamos a transacción, só queremos que a esa pequena engádea, nós só queríamos mostrar o noso apoio a ese concello, bueno, a esa corporación que puxo unha solución sobre a mesa para que a Fundación Francisco Franco non xestione iso. Fálase de comisións, fálanse de tal, pero iso xa é máis a longo plazo. Unha solución a día de hoxe sería que collera a xestión o Concello de Sala. Nada máis e moitas gracias. Portavoz popular. Ben, entonces que se someta a votación ca enmienda de adición e a transición proposta polo transaccional polo Grupo Nacionalista. Despois, se fai o favor, lle pasa exactamente o texto ao señor secretario. Que someta a votación. Sométese a votación punto 7 do orden do día que moción do BNG sobre a adhesión da Xunta para a devolución do Pazo de Meirás ca enmienda feita e ca proposta de transacción feita. Votos a favor? En contra? Abstencións? Ben, se aproba cos votos de Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común, Grupo Socialista e abstención do Grupo Popular. Punto siguiente.